días, benvidos ao telexornal de cuarto A. Hoxe día 6/2/19. Os libros de solapas de quinto. Os nenos e nenas de quinto fixeron uns libros de solapas. Consiste nunha cartolina con información dentro de papéis despegables, con moitas cores. Fixeron 2 libros, un da Terra e outro do universo. Agora conectamos ca nosa reporteira Patricia, que está con Mar e María, que nos van explicar un pouco máis sobre os seus libros de solapas. Bos días, estamos cas alumnas de quinto e nos van contar un pouquiño como vai o libro de solapas. Hola, Mar. Hola, María. Hola. Poderías contarnos un pouco dos libros de solapas que fixeche? Sí, este é sobre o universo. Este é sobre a Terra. Poderías contarnos como os fixeches e o proceso que Pois fixémonos, cada un buscou información sobre a parte que lle tocou e despois xuntámonos nun grupo e fixemos o boceto de como queríamos colocar as cousas. Que é un libro de solapas? Un libro de solapas é un libro no que hai papéis escritos que teñen información desplegada. Podes nos enseñar como é? Aquí ponen as capas da Terra e aquí un debuxo sobre o movimento de traslación. E isto fixo Sabela e pon os dous movimentos. E aquí fixemos un sobres con preguntas despois de que miraron o libro. Poderías contarnos como é o libro? Claro, aquí temos os planetas, aquí o origen da explosión do Big Bang e aquí temos un foguete con información. Aquí temos información sobre os 3 tipos de aguxeiros, o negro, o blanco e o de vermes. Tuvites que buscar moita información polo que se ve nestes grandes libros de solapas. Bueno, cada un unha pouca, pero entre todos dimos feito tanta información. Por que quixechedes facer este traballo? Porque así era unha maneira máis divertida de aprender sobre o universo da Terra. Como diseñachedes este traballo? Nos fixemos cada unha a súa idea. Por exemplo, aquí nos buratos fixemos un círculo porque é a maneira de representalos. Gracias, chicas. Moitas grazas por ver esta edición do Telexornal. Adeus!